O Concello de Pontevedra intervirá no xacemento arqueolóxico da Praza Valentín García Escudero, un dos puntos neurálxicos, explicou o edil de urbanismo da memoria da cidade. É unha verdadeira declaración de intencións, de recuperación, de aposta pola recuperación do patrimonio e de conservación da Ponte do Burgo como un dos eixos fundamentais da Galaecia romana, conservar este fío conductor que é da nosa historia e que con esta consolidación aseguramos que estes arcos sigan tendo pois unha mellor conservación, unha mellor difusión de cara a futuro e que todas aquelas que están por vir poidan desfrutar delas. O obxectivo principal da intervención é retirar os puntais actuais. Así actuarase para asegurar a estabilidade dos arcos número 14 e 15 da Ponte do Burgo que se localizaron na zona. A principal patoloxía que presentan é a súa inestabilidade sumada á forte erosión dos morteiros pola humidade e a proximidade da auga salgada da ría. Agora mesmo temos os arcos apuntalados e a nosa idea é sustituir eses apuntalamentos por pezas que lle permitan que por si propias funcionen. Pois esas pedras teñen que distinguirse de algunha maneira das novas. É interesante tamén ver esa perspectiva por un lado do que era e o que houbo que reparar, porque tamén é historia da cidade. A execución da obra, que combinará enxeñería civil e arqueoloxía, levarase a cabo cunha enorme precaución. Instalarase un guindastre de 24 metros e procederase a unha limpeza manual exhaustiva. Tamén se aproveitará para realizar unha nova excavación por fases. Queremos aproveitar esta intervención para facelo coa maior rigurosidade posible, para poder facelo con calma e para poder avaliar se efectivamente queda algo por descubrir. Dicíabolo antes, estamos nun dos puntos neurálxicos máis importantes da historia de Pontevedra. Vamos a darlle todo o mimo que merece, porque non desbotamos que poidamos atopar novos achados arqueolóxicos. O Concello actuará tamén no perímetro do xacemento, así eliminarase o actual peche de malla que se substituirá por unha varanda baixa para favorecer a observación directa dos restos. Tamén se instalarán novos atrís para poder interpretar estes achados. Van nos permitir comprender máis facilmente como era a Ponte do Burgo no pasado, no século XII, como era o porto de Pontevedra, que, como sabedes, está xusto pegado, un dos portos que tivo a cidade de Pontevedra, xusto pegado a esta ponte, no século XV, cando o malecón estaba en uso, e o aspecto conxunto cando se reformou a muralla aló polo século XVI. Ademais, a intención é abrir os restos á poboación mediante visitas guiadas acompañadas tanto ao finalizar as obras como na medida do posible durante a propia intervención. Sempre con acompañamento especializado, non será acceso libre. Máis que nada porque é un resto moi sensible. As obras terán un prazo de execución de 6 meses dende a súa contratación e contan cun orzamento total de máis de 236.000 euros. Neste momento, o Concello agarda polo informe favorable da Dirección Xeral de Patrimonio para poder licitar o proxecto.